Unha representación do xurado daba a coñecer esta mañá o nome do gañador da sexta edición do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro. Trátase do escritor José Luís Baños de Cos, de 46 anos, natural de Xerez, aínda que con domicilio en Compostela. A súa obra, Fora de xogo, foi elixida por maioría entre a trintena de traballos presentados este ano ao concurso. Xa nos acabamos de poñer en contacto con el coa súa obra, co título de Fora de xogo, baixo o lema de pompas, águias e señores corvos. O sea que, bueno, demos os parabéns, quedou super contento e nós estamos moi contentos de que teñamos premio, non? O xurado destacou tamén a alta calidade da obra gañadora. Hubo discusión, o premio foi gañado por maioría e houve obras de calidade, de certa entidade, todas elas. E finalmente escollimos isto, unha obra aparentemente sinxela que narra pois unha relación de amizade entre dúas nenas no Afganistán dos talibáns, clase con dous personaxes únicos, así súa situación de discriminación e sometemento e os seus soños arredor de un bello balón de fútbol e das normas do fútbol, que unha das nenas lle explica a outro, dai un pouco o título de Fora de xogo, porque unha das normas de fútbol que lle resulta máis complexa de explicarlle a unha nena a outra. Ten certo alento poético tamén e lírico a novela, e ten un final que non é nada condescendiente coa situación que están a pasar as nenas e as mulleres en Afganistán. É unha reivindicación pois da igualdade, da solidaridade a través do deporte, da amizade e dos soños. A entrega do premio, dotado con 3.000 euros en metálico, e a publicación da obra na colección Árbore da editorial Galaxia terá lugar, como é costume, no mes de abril, nunha data aínda por determinar. Cabe lembrar que a última gañadora deste premio fora a escritora María Canosa, coa obra Teño un volcán dentro.